diz minha mestra, eu costuro mesmo é pra dentro. Hoxe é mércores, que pasa os mércores en Radio Culleredo? Que poñemos o punto en boca. Ademais, a mí me ven á cabeza a imaxe de que poño o dedo diante da boca, pecho moitísimos beizos e digo, punto en boca. Pero o punto en boca non o poño eu. O poñen todos os mércores Raquel Crespo e Cristina Ramallo. Raquel Crespo, que tal? Moi bo día as dúas. Moi bo día, Hola, Fran, que tal todo? Bien, ahora con vos moito mellor. Por favor, es que así da gusto, Ah, que así sí. da gusto. ¿Cómo nos reciben Home. a la mañana? Qué Sí, lindo. sí. Bueno, pois aquí estamos un mércores máis en Punto en Boca. Esta vez traemos a un compañeiro, vou ir directa ao gran porque esta persoa fala moi ben e creo que mola máis escoitar todo o que nos ten que dicir. Hoxe ven con nós un compañeiro de profesión, de sector. Imos dicir que de profesión el está a outro nivel, é un artista plástico escénico, el deseña vestiario, espazos escénicos, tanto en teatro como en cine, en televisión, galego, aquí dos nosos, e que agora mesmo está de éxito total, foi compañeiro tamén en Punto en Boca, no proceso de charlas, de entrevistas que fixemos, e de feito el pechou xunto coa miña nai, con Susana Crespo, o último día de Punto en Boca dando unha charla de vestiario en teatro. A xente se ha ido ali encantada con Diego Valeiras, que está Hola, aquí con Diego. nós. Hola, que tal? Moi boa tarde. Hola, Diego, como estás? Todo ben? Todo ben, todo moi ben. Bueno, Traballando. Bueno, que maravilla. Como hai que vamos, eu creo que dá gusto dicir isto no noso sector, traballando. E ti non Sí. paras, ademais. Que, de feito, antes de nada, podemos darche a noraboa por eses premios, os María Casares, aí están os Max Sí. temblando con Diego, a ver que pasa, pola peza Iribarne, en tanto vestiario como espazo escénico, non? O sea, é un... bueno, foi o premio, non? Que levaches. Sí, moitas grazas. Sí, foi o vestiario de Iribarne por un lado e logo despois tamén foi unha codirección de dirección artística xunto con Xavier Castiñeiras na parte que correspondía ao deseño de espacio escénico. E bueno, tamén neste caso o premio foi compartido neste caso tamén con Sarabela, que foi casi pues un premio casi como a tres mans tamén pola súa montaxe do Dragón. Ah, é verdade, certo. Sí. Que estás que te saes, estás que te saes, así dá gusto, de verdade. E ademais, o que quero dicir é que dentro deste sector falamos moitas veces, a xente traballa moito, vou non dicir abertamente, tamén hai moito ego, ás veces a xente esquece de onde ven. Se hai algo que a mí me encanta falar contigo é que ti es das persoas máis humildes, dá gusto falar contigo, sempre estás disponible, sempre estás aberto, porque ademais, bueno, ti estiveches dando clases na escola e iso nótase a hora de querer amosar o teu traballo. Bueno, agradecese moitísimo que sempre queras participar nisto. Así que benvido ao noso programa de radio, Diego. Sí, exacto. Y gracias por tu tiempo y que sabemos que estás muy ocupado y así que muchísimas gracias también. Nada, gracias a vos sobre todo por ter un programa con un contido como que tedes que axuda a difusión tanto do oficio como da profesión. Porque hai moita xente que é o seu oficio, como eu no meu caso, hai xente que é a súa profesión, pero tamén hai moita xente que é a súa paixón. E realmente ter unha voz desta profesión como é a voz do teatro e a voz do teatro na radio, a verdade que se agradece moito porque axuda moito tamén a visibilizar a nosa profesión. Que guai, que bonito. Bueno, Sí. pois entón, xa que falamos de profesión, aínda que eu xa sei, porque o pobre estará farto de contarmo a todos os nosos espectadores. Diego, por que o teatro? Contanos un pouquiño, por que o espazo escénico, por que o vestiario, de onde as túas orixes? Pois mira, as miñas orixes, e tú sabelo ben, realmente eu non teño orixes máis alá da anécdota de miña avó. A miña avó era costureira e cosía de porta en porta, e estamos falando de principios do século XX, pero máis alá deso non veño nin dunha familia que teña unha profunda raíz no mundo da costura, nin na xastrería, nin moito menos de firmas nin de marcas de moda.
pero sí que é certo que a vinculación co teatro, que é algo que eu creo que é inherente á miña infancia e dende pequeno, está sempre vinculado a actividades que se denominan como parateatrais, como son o teatro, como son os maios en Ourense, como son as diferentes actividades que se fan pois, nas escolas. Eu son agora mesmo gaiteiro retirado. Que guai. Toquei a gaita durante moitísimos anos e sí que é certo que ese mundo das artes sempre estivo presente prácticamente no meu pasado. Ben é certo que cando eu era pequeno en Galicia non existían uns estudos regrados a nivel de artes escénicas, como foi a creación da ESAD, e sí que é certo que a ESAD cubriu un oco que moita xente digamos, era necesaria esa formación. No meu caso, tuve que esperar aos 30 anos para poder completar esa formación, pero bueno, sí que é certo que ainda que fose tarde, foi moi benvida. Que de feito podemos falar sinto que este dato encántame, podemos falar da túa outra profesión, a profesión oculta, que me parece maravillosa. Qual será? A ver, home, non é profesión oculta, bueno, teño dúas profesións ocultas, unha pero porque venme de familia, eu son do Carballiño, son dunha familia de pulpeiros e sí que o mundo das tesoiras está aí, antes era para cortar pulpo, era para cortar teas, e a outra profesión oculta é que, bueno, eu estudiei precisamente por eso, porque tamén un cando é pequeno, as súas derivas de coñecemento moitas veces vanse o que ten máis inmediato, e eu estudiei enoloxía, eu son enólogo, e entonces exercín como enólogo e traballei como enólogo durante varios anos, pero sí que é certo que ao final o mundo do teatro tirou moito máis do que eu pensaba e fíxome chegar hasta onde estou. Sí, sí. Onde estás, mi madriña? Que é iso, que non paras, ou seja... Bueno, é trap, pero ao final eu creo que é unha cuestión de ser perseverante, de confiar moito no teu traballo. É moi difícil chegar a confiar moito no teu traballo, confiar en ti mesmo para poder meterse nunha profesión como esta, co dificultosa que é. Entón, ao final, casi sempre é un traballo que eu creo que incluso está mal pagado en todos os sentidos, no sentido moitas veces económico, no sentido social, no sentido de profesión. Hai veces que parece que los del teatro, ¿sabes? É como de aí ven o teatro. E sí que é certo que fai falta unha posta en valor, polo menos nas nosas profesións. E de feito, bueno, ti pertences á Asociación de Artistas Plásticos Escénicos, verdad? De Audiovisuais de España. Sí, que era, de España, sí. Que falábamos un pouco que, de feito, despois da charla de Punto en Boca, non me lembro quen sacou isto en valor, que tamén dicían a importancia de que saian os nomes. Dáselle moitísima importancia aos actores, as actrices, os directores, pero que pasa con eses artistas pois relacionado co mundo plástico, non? Co vestiario, por que non se pon tanto en valor? Bueno. Sí, porque moitas veces se consideran como elementos secundarios da propia creación artística en sí. Quitando determinados casos de algún director de escena que é iluminador ou que é diseñador de espacios escénicos ou que é de vestiario, quitando algunha persona que ten un nome e que realmente a súa plástica vai por diante incluso de moitas outras cousas, sí que é certo que coñecemos moi pouco dos escenógrafos. Moita xente coñece moitos textos, pero non coñece quen fixo as postas en escena a nivel plástico de grandes postas, de grandes obras de teatro. Es decir, todo o mundo coñece a Margarita Xirgu, pero nadie coñece a quen vestiu a Margarita Xirgu. Refírome a nivel dos grandes nomes. E logo despois que hai unha comparativa, un agravio comparativo cando tú ves un cartel de cine dunha película donde, aínda que sexan pequeno, non digo que teña que estar todo o mundo, pero sí que esas personas que son as responsables creativas están. Nun cartel de cine hai un director de arte, hai unha responsable de vestiario, hai unha persona que se dedicou á iluminación, pero en cambio nun cartel de teatro non. Nun cartel de teatro hai o nome, a compañía, como moito 2, 3 actores principais, ou están todos os actores e actrices, e a dirección.
Pero é certo que se non hai unha iluminadora que ilumine ese espectáculo non se ve. Se non hai un vestuarista que vista a esos actores terían que levar a roupa da casa ou escoller eles mesmos. E o mismo pasa co espacio escénico. E é, digamos, unha reivindicación da igualdade entre as profesións, porque, ao fin e ao cabo, o teatro é unha profesión colectiva. E como arte colectivo e como profesión colectiva necesitanse de uns e de outros para poder facer digamos, ese resultado final. E é unha das pezas e unha dos elementos dese gran puzzle que, por exemplo, dende a APE intentamos facer a nivel global, entre outras cousas, entre o recoñecemento, por exemplo, dos dereitos de autoría. Nós non temos dereitos de autoría. Un iluminador, unha iluminadora non ten dereitos de autoría. E estamos loitando por eso. Un escenógrafo, un vestuarista non ten dereitos de autoría, pero en cambio un actor sí, un director sí, un dramaturgo tamén. De feito, eu lembro de estar estudando na carreira, métome aí como actriz, esta cousa lembro cando empezábamos a falar de salarios, de convenios e demais, o primeiro susto que levábamos todos os estudantes que era: mi madriña, pero de verdad van nos cobrar isto por dirección, dun mes de dirección, ou van nos cobrar isto por un mes? Dixéranos, a ver, é que esta xente non volve cobrar. Ti vas rodar, ti vas cobrar cada bolo, pero esta xente non volve, e o seu traballo pode rodar durante anos e ala. Ti sigues gañando cartos do que foi a súa labor, pero é verdade. Cando non hai dereitos de autor, en bosquexos agora pode haber, pero bueno, realmente... O sea, non é. O sea, claro, queda mucho por regular en ese aspecto, ¿no? En el aspecto de muchos trabajadores que están ahí, no hay nada regulado en ese sentido. Claro, e sobre todo non é máis que tú tiñas un rédito económico de algo que xa fixeches no pasado, sino tamén o recoñecemento de que se ese traballo, esa parte da escenografía se reutiliza para outro espectáculo, pois que esa escenografía teña, digamos, a súa repercusión, decir, escenografía de fulanito de tal, a partir da escena que xa se fixera con anterioridade, porque hai veces que sí que dá a casualidade de que que se ven espectáculos donde o vestiario ou incluso a escenografía completa, si te tes un pouco de bagaxe, dis, esta escenografía foi utilizada en tal espectáculo, en tal non sei que. Suponte un ejemplo que yo no entiendo mucho, ¿no? Suponte tú has creado una ventana, imagino, ¿no? Para una escenografía determinada y se utiliza para otra puesta. Y esa ventana, al ser utilizada de nuevo, tendrías que cobrar. Yo también soy abogada, ¿no? Digo, tendrías que cobrar tú por la utilización de esa ventana que tú has creado. Así, eso es lo que me estás diciendo. No, e fala tamén de autoría, ¿no? De la autoría de esa... Claro, é máis un tema de autoría que máis un tema económico. Claro, vale, sí. Perfecto. De recoñecer. Outra cosa sería se eu fago unha peza de arte en sí, eu como artista e o fago no meu taller e a creo para algo en concreto, e logo se reutiliza eso mismo, é como unha escultura, é dicir, cando alguén fai unha escultura, é dicir, esa escultura ten un valor, e ese valor debería de computarse ou polo menos recoñecerse, é dicir, como cando tú envías fotografías, por exemplo, nós temos un catálogo que é o catálogo Spain on Stage, que se recollen 3 traballos dos últimos 2 anos de todos os profesionais de España, é dicir, un catálogo aberto que cada persona pode enviar 3 traballos con 3 fotografías de cada traballo. E esas fotografías, si son feitas por alguén que se dedica a fotografía, como poden ser Corsino, ou como pode ser calquer outra empresa, compañía ou persona que se dedica a fotografía, abre este catálogo, aínda que esa fotografía teña unha foto da miña escenografía, a fotografía tamén ten unha autoría, e recoñécese debaixo da fotografía, pon autoría da fotografía, pois foto Corsino, por poñer un exemplo, aínda que a escenografía sexa miña, pero tamén é un traballo artístico a fotografía, e ese recoñecemento é o que nós tamén pedimos para o noso. Pero claro, Pues perfecto. sí, totalmente. Muy bien. E pasa con vestiario, de feito, mírame a cabeza iso, sobre todo a roupa, non? Que a roupa sí que é algo que se reutiliza de forma, pois quito esta parte de arriba, agora poño esta parte, pero non deixa de ser vestiario feito ou deseñado. Claro. Por exemplo, ti falas, xa imos tamén a parte artística, ti tes un estilo moi concreto, non? Que falabas moitas veces, bueno, moi concreto, tes que amoldar tamén, pero gustanche moitos o rollo oriental, non? Vale. Imagínate que fas unhas saias, é o mesmo, ti fas unhas saias específicas para unha peza. Esas saias posiblemente poden volverse a usar noutra peza. Claro, que se recoñeza que esas saias foron deseñadas por ti.
Claro. E sobre todo aquí en Galicia, que ao final falamos de compañías que moitas veces os presupostos son baixos, entón entendes que vanse repetir cousas, que vanse reutilizar, e imos viaxar, de feito vou preguntar, que para que a xente entenda, porque moitas veces cando imaginamos a un diseñador de vestiario, por exemplo, pensamos nalguén que ten un lugar repleto dos 1000 vestiarios que fixo. É algo moi curioso que a nivel profesional pasa, e que ti falaras disto, ti non podes ter ese apego, porque ti deseñas, montase todo o vestiario e entrégase á compañía. E moitas veces non volves ver unha peza destas. Como é esta relación co vestiario que ti tes? Pues é unha relación, tens que aprender a desprenderte. É dicir, ese síndrome de Dióxenes que suele aparecer, sobre todo suele aparecer cando empezas a traballar e dis, ai, esta peza, ai, que bonita, e vaise e nunca máis a volverei a ver e tal. É dicir, é unha cuestión de pérdida de apego e tamén porque o ves desde un punto de vista de que é unha creación continua. É dicir, eu non teño, hai veces que sí que fago pezas que digo, pois mira que bonita e tal, pero non teño esa necesidade de casi fetichista de conseguir esa peza e guardar esa peza. No, velo como algo, como é o teatro en sí, rematada a función, sabes, acabouse todo. Entonces é unha cuestión de, bueno, pues xa pasou, xa virá outra cousa, pero eu aprendino así, o sea, ao principio sí que me daba como moita pena desprenderme de pezas. Ahora mismo non, entendo que a peza é algo efémero e que ten que marchar para poder dar paso a algo novo. Hay como el disfrute del proceso. Sí, sí, vale. sí, como disfrute do proceso. Exacto, sí, el disfrute está ahí. Y luego ver el final, pero bueno, es como muy cortito hasta que se va, ¿no? Y listo, claro, é como soltarlo. como cando hai un espectáculo e ese espectáculo ten unha xira inmensa e tú ves un personaxe que está identificado 5 horas con Mario e Lola Herrera. Costou moitísimo ao público coller a Natalia Millán e decir, ai, non es Lola Herrera, es Natalia Millán. E o público costoulle moito, porque parecía que ese personaxe que estaba feito para ela e que se non era ela que non podía ser, e hubo que deixar a marchar, hubo deixar que Lola Herrera se marchase para que precisamente Natalia Millán fixese a súa propia, non me acordo o nome da muller, da personaxe, pero sí que é certo que é unha cuestión de desprenderse e é unha cosa que debemos aprender. E isto valenos moito para a vida, porque sí, moitas veces guardamos cousas nos armarios das casas que dis tú, esto pa que lo quiero. Sí. Guardando karma ahí. No, algún día me servirá. No sirve nunca al final. Te quería hacer una pregunta en relación ahí un poquito más personal, ¿no, Diego? Cuando hablabas de la confianza, ¿no? La confianza del artista, cuando vemos que por ahí en términos de valor, por ahí no se valora nuestra obra lo que debería y ocurre esto que hablábamos recién y demás, ¿cómo hace el artista como para alimentar la confianza continua en eso que está haciendo? Decíamos que muchas veces los artistas no confiamos en esto que hacemos y esta cosa que hacemos para mostrarla al otro y demás. ¿Cómo se trabaja, ¿no? Para esta gente que se inicia y demás? Bueno, sí, confío en esto que hago y se lo muestro al mundo. ¿Cómo es? ¿Cómo lo hace Diego? Eu sempre teño moito medo con todos os procesos. Sempre. En todas as reunións, cada vez que envío un figurino, cada vez que mando un diseño de unha escenografía ou dun decorado, sempre teño os meus medos. Por qué? Porque eu teño unha visión de como son as cousas. Pero claro, esa visión hai que confrontala con unha dirección, con uns actores, con un espacio escénico que o mellor non é o que tú tes na cabeza. Entonces, eu sempre hai que partir da base, ou polo menos eu intento facelo, da base da prudencia. É dicir, de non precisamente do que falábamos antes, de non encariñarse demasiado coas cousas, porque ao fin e ao cabo nos traballamos para un servicio de función, para un servicio dun espectáculo. Entonces, si somos nós con nosotros mismos, en nuestro propio universo, donde nadie nos vaya a hacer nada ni nadie nos vaya a criticar, pues te puedes permitir todos los lujos y hacer todo lo que tú quieras. ¿Qué sucede? Que si non eres consciente de que estás traballando para os demais, é cando veñen as frustracións. Non traballas para ti, traballas para un colectivo, traballas para un grupo. E iso fai que vayas vendo as cousas, digamos, como con máis calma ou incluso con pés de plomo. Eu, no meu caso, aprendín a base de erros, a base de
de meter a pata, pero tamén a base dos grandes acertos. E moitas veces eses acertos son os que tú tens que ter de referencia a hora de enfrontarte a un novo proxecto e decir, isto xa fixen unha vez, son capaz de facelo e vou facer ben. Entonces, e vou tirar para adiante. E moitas veces é unha cuestión de tirar para adiante. E xa haberá tempo de retroceder e de ir marcha atrás e decir, vale, pois isto fixeno, pois para a próxima vai ir moito mellor. É moi complicado cando sales dunha escola e cando te acabas de formar, porque realmente eses medos, ese abismo que se abre diante de ti cando rematas de estudar, calquer tipo de estudo, e máis nos artísticos, é normal que exista. Pero o que decía antes, a perseverancia e ser un pouco duros incluso ás veces consigo mesmo, non pasarse. Eu recoñezo que moitas veces me autoflaxelo demasiado e hasta que me paran os pés na casa e me dicen, pero vamos a ver, si está perfecto, que lle miras? E bueno, pues para mí non está. Bueno, pero é unha cuestión tamén de visión e de que si realmente tú estás preocupado polo teu traballo é porque te interesa o teu traballo. A mí dame moito medo a xente que fai as cousas e ni siquiera mira para atrás. Eu miro moito para atrás e digo, isto fixeno ben, isto fixeno mal. Eu sigo recoñecendo os meus erros, cando eu me equivoquei sigo recoñecendo, porque realmente dos erros é onde se aprende. E entonces é unha maneira tamén de fortalecerte en decir, esta vez equivoqueime, pero para a próxima xa sei onde non teño que meter o pé. Experiencia, aprender, claro. Aquí eu sempre lle digo aos alumnos unha frase que é moi Pinterest, moi Mr. Wonderful, pero creo que é real, ás veces non sempre se equivoca, non, Mr. Wonderful, que era no erro está o acerto e no acerto estará a beleza, pero é un camiño. Diego, mira, pasaron moi rápido estes 20 minutos, pero chegou o momento de dar fin a esta conversa, estás convidado, é que pasou rapidísimo. Gracias, pero quero gracias. dicir unha cousa que dende o punto de actriz, grazas a xente como a ti, a xente creativa, aos artistas que estades detrás, que facedes vestiario, escenografía, o noso ego baixa, porque nunca estamos sós en escena, nunca. É algo que deberíamos de saber todos, que a nosa personaxe sempre vai lucir máis grazas ao vestiario que ti faz, a escenografía que fai esta persoa, que o que ti acabas de falar de conxunto, de convivencia, e o teatro de belleza. Así hermoso. Que grazas a ti e a todas esas persoas que conforman e crean e fan teatro. Sí, a ver si te conozco personalmente, así que un abrazo fuerte. Moitas gracias a vos e gracias por difundir esta profesión tan bonita. Ai, que guai. Gracias, Diego, gracias, Cristina, gracias, Raquel. Poñemos en Radio Culleredo Punto en Boca. Punto en Boca. Eu costuro mesmo é pra dentro. Eu teço os meus